pa xentiña da boa. Forno tamén, é que non temos lareira. Non hai moita alternativa. Bueno, hai da bondo, non me queixo, sin horno, que sin microondas, que sin... Agora mesmo, desalimpiar, non. Esto xa te limpan, solo hai un tipo aí dentro que xa se pon a limpar. Hoxe imos a facer unhas empanadillas. Unhas empanadillas de mexillón. Aí o temos. Está, mirade. O que teño aquí. Aquí para facer as empanadillas de mexillón xa teño algunha feita. Claro, normalmente, o que agora vamos para adiante, vou explicando, vou falando un pouquiño, así o deixo feito xa. Normalmente o que facemos é marcar a masa, pero se non queremos, é moi doado. Con un pouquiño de auga, un pouquiño de farinha, un pouco de sal, temos a masa. E despois o único que precisamos é unha botelliña para facer estas cousas. É algo, eu que sei. E chorriño de aceite, que estaba aí mirando para o aceite. O único que facemos agora é facer así. Vedes? E xa temos feita. Vamos sacar... Esta é moi pequena, vexo. Pero imos a sacar unha un pouquinho máis grande. A ver se teño aquí algo. Este valeme. Se non por outro lado. Aquí teño outra. Bueno, vedes o chollo, verdad? O labor. Bueno, pues con isto nos quedamos. Isto agora volvemos a enfornar outra vez. Volvemos a amasar outra vez e seguimos facendo a masa. Veña, presentamos os ingredientes e chamamos a Rafinha, que xa tarda. Aí o temos, vedes? Listo. Bueno, imos para adiante. Despois despejo con paciencia, senón se nos vai o tempo. Empanadillas de mexillón, un clásico. Eso sí, imos a facer nosotros todo, ¿eh? O recheo, a masiña e acompañamos, pues, con unha ensalada. Unha ensalada, bueno, máis ou menos potentilla, ¿no? E con cousas que imos tendo na neveira un pouco de froite, que pode ser unha milgranda, un par de cenorias, un tomate cherry ou cereixa, unha cebola na ensalada, non pode faltar, unhos froitos secos e teño aquí, pues, unhos canónigos. Pode ser unha leituga, pode ser con iso solamente. Eso o vexades. E despois, para facer a empanadilla, imos a rustir unha cebola con medio pemento verde, medio pemento vermello. Imos a relar un par de ovos que xa os teño cocidos, un par de dentes de allo. Aquí teño un tomate natural relado, sal, aceite, un pouco de pementa e os mexillóns. E para eso, temos o Rafinha, que andará por aí mergullado polos mares das Rías da Arousa, buscando os mexillóns. Complicado aquí en Galicia, a topar mexillóns. Por que ría andará? Por que ría? Porque da Arousa, a de Vigo, hasta na Ría de Ares. Hai ali unhas veteíñas frente a Lorbe que teñen uns mexillóns que cuidado. Pero vamos a ver se nos consigue xa, vamos mandarlle o traballo redondo. Oye, traen os mexillóns, pero traen os cocidos. Este ten, na Vespa ten o camping gas, monta detrás, e antes de entrar, coño, dice, aí os tes cocidos, que senón, coñecido, Bueno, Rafinha, por donde andas? Oído na batea, chef. Bueno, na batea non concretamente, pero moi preto, moi preto. Se o chef quere mexillón, eu levolle mexillón, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Pero, amigo, se me pides mexillón cocido, eu sei de buscar o produto, pero de cociñar para iso estás ti. Aquí cocido non sei. Vos tedes mexillón cocido? Moito mexillón cocido congelado, que queirades. Ah, traballades mexillón cocido? Sí, estades no mellor sitio do mundo. José Manuel, darme unha alegría porque teño compromiso con Xoanqui de levarlle mexillón cocido. Moi ben. Como vos deu por traballar o mexillón cocido en lugar de fresco? Bueno, non se saben por tradición familiar, non xa somos terceira xeración de mexillón. Xa empezou a terceira, sí, xa empezou o meu abuelo. E non sei, xa levamos con esta desde o ano 1988. Co cocido? Sí, co cocido, sí. E maiormente dedicámonos ao mexillón cocido para a fábrica ou senón ultracongelado. Aquí
tedes unha mostra do produto é de primeira calidade. Son enormes. Sí, como sempre, nós solemos pois buscar sempre os mellores mexillóns que existen nas rías en cada momento. Sabes que os mexillóns poden estar ben nunha ría, nunha ría de Pontevedra, nunha ría de Vigo, nunha ría de Arousa, entonces nós habitualmente pues, desplazámonos á ría que faga falta, pues, para ter sempre o mellor produto posible. Por que son tan bons os mexillóns daqui da ría? Bueno, normalmente suelen caracterizarse por lo mejor por el color, por la textura, por la zona normalmente. Según la ría donde estés sacando el mexillón, pues siempre hay una pequeña diferencia en sabores, en texturas, en colores. A mí particularmente, la ría de Arousa es un dos que más me gusta. Cuando vendédelo, supongo que cocido por una banda, pero cuando congelades, ¿perde alguna propiedad después de cocido? No, yo diría que es congelado a máxima frescura, porque normalmente tipo puedo estar sacando un mexillón de una batea. Poñela no puerto, pues a mellor as 2 da tarde, pues a mellor as 4 da tarde, o mexillón xa está congelado na súa caixa, o sea, máxima frescura sempre. Moi ben. E como che gusta a ti? Porque a mí sempre me gusta preguntarlle ao produtor como lle gusta comer o seu produto. Sí. A mí particularmente o mexillón é un produto que se dá como outro tipo de alimentos. Pois gustame así ao natural, con un poquinho de limón, ou picándolle un poquito de cebola, un poquinho de pemento, con unha salsiña de vieira, tampouco que está mal. Hai que estar moi atentos á receita que fai o Xoanqui. Por certo, unha dúbida que teño eu, que iso da toxina? Cando entra a toxina, non se pode comer o mexillón, non? Porque é tóxico. Sí, efectivamente. O mexillón é un produto filtrante, e a toxina normalmente entra da parte de fora da ría hacia dentro. Entón, cando o mexillón está filtrando unha agua que ten algo de toxina, pois entón temos un organismo que se chama Integmar, que controla todo isto, e entón así evitamos que chegue o mexillón en mal estado ás mesas das familias. Nese caso, vos tedes que parar. Sí, efectivamente. Para esa producción? Sempre. Temos que parar. Hasta novo aviso, ata que hai de novo material. Sí, están analizando constantemente, todas as semanas, entonces isto está moi controlado. Xoanqui, creo que é o que estabas buscando, non? Xusto, ideal. Menos mal. Pois, perfecto, moitísimas grazas, Xoanqui está conforme, a ver que fai con eles. Pois, moitas grazas. Graciña, José Manuel. Ala, disfruta deles. Grazas, compañeiros. Son vos, Mirad que vianda. Que outras veces vemos a cuncha así grande, o mexillón pequeniño e tal. Garantía de calidade. E despois o que fala, nada de andar agora polas rochas collendo os mexillóns e demais. Non só cambiaron os tempos, as augas non son iguales que esas fai 40 anos ou 50, sino o poder filtrante que ten o mexillón é brutal. De aí a un hospital, así que sempre certificado. Integmar, que está en Vilaxoán, coñezo moi ben ese edificio e tal, encárgase de garantir a seguridade, non? Con respecto a esta maravilla que temos nas nosas costas, nas nosas rías, que é o mexillón. Imos. Mirade, teño aquí, xa teño cocido, coi un congro, unha cabeciña de congro, e teño aquí feito un caldiño, que probablemente non, vai me facer falta. Nunha tixola, facemos o rustrido, a zaragallada. En vez de empanada, por aí se chama, non? O zaragallado, o recheo, a empanadilla, do irades. Imos a facer a básica, pero tamén que non hai que complicarse moito máis a vida para disfrutar destes mexillóns. Así, sin máis, mirade. Imos rustrindo unha cebola, un pemento verde, un pemento vermello, un pemento. Estou falando da parte proporcional, non? Se botamos un pemento verde, vai ser todo pemento, non? Con respecto a cebola. Así que medio, un cuarto, incluso pode ser que chexe. Non queremos que torre, outras veces, verdad? Explicamos, oye, que torre ven a cebola, que saque ese arume atorrado, tan rico, tan apetitoso, pero neste caso, a cebola vai nos aportar, inda que queremos que se fague, que non quede só transparente, sino que colle un poquinho de cor, o que nos vai a facer é darnos a xugosidade. Podería decir, pensabes, unha empanada sin cebola non ten sentido. Bueno, discrepo un pouquinho, non? Pero sí que é certo que é básico. Prácticamente, sobre todo en cociña galega, cebola que é primordial en cantidade de pratos. Bueno, temos aí que encendo. Cos mexillóns podemos facer ese tipo de empanadillas ou de masa, pero tamén eu os teño feito unha vez fixe unhas con acelgas e mexillóns. En vez de botarlle a salsa de tomate, o que fixen foi un rus, que foi, bueno, pois como se fixemos unha bechamel, non? Exactamente igual. Fariña,
a manteiga. Que pasa? Que en vez despois de botarlle leite, boteille a auga de cocción do mexillón. E con iso, fixen o que lle chaman a salsa branca esta, non? E é outro xeito. Moi digno, moi, moi, moi rico. Vai, a ceboliña. Eso é. Aí está. Unha cousa fora. O teño oito, vou baixar un pouquiño, Sal. Vou a botar sal. O caldo, o teño sin sal. A cebola, botamos así un pouquiño de sal. Deshidrátase antes e axuda a coller ese rospido, sí? Ben, como hai bastante humidade aí e non queremos torrar moito, eu vou botar xa o allo. Eso. Agora, pemento. Moi finiño, moi picadiño. Aquí sí que queremos que a presencia a teño mexillón. Ese mexillón, ao ser tan grande, probablemente teña que cortarlo tamén, Si non é que un mexillón xa me encha empanadilla. Ademais, fixen aí, xa o fixen a propósito de coller dúas medidas, eso, precisamente para que vexades que pode ser unha empanadilla de cea ou unha empanadilla así de para petiscar, facelas máis pequeniñas, pois eu que sei, cando estamos nunha reunión, vendo un partido e demais, estamos aí sentados e tal, en vez de coller esa empanada grande e tal, pois máis pequeniñas, son ideas, Máis que... Eu teño feito de dos dous xeitos. Un deles, pois iso, para cear. Entón, faz unha empanadilla das boas. E outra, pois... Despois o vedes... E xa comprendedes por onde vou. Ben, miña. Moito, moito xogo ao mexillón. Eu non sei cantas receitas levamos feito xa con eles aquí, E se non están como titular, estiveron como suplente en máis de alguna. Titular e suplente, quero dicir, de que o mellor título non era mexillón con ou mexillón en ou mexillón recheo ou... Pero sí que unha pescada. Faz unha pescada en salsa verde, embarcas aí, eu xa sei que unhas gambiñas quedan moi ben, pero embarcas seis mexillóns por aí co seu caldiño, cuidado. Pero para iso tamén, con un rodaballo, con calquer cousa que metamos ao forno, o mexillón sempre vai a suplementar. Ademais, eu non sabedes, pero ten cantidad de ferro. Esas bateiñas que xa, como digo, home, entra a hoja entra depurada xa. Vende fora a toxina. É como a ardentía, eu non sei se sabedes o que é a ardentía ou que poidechedes disfrutar dela algunha vez da vosa vida. Eu creo que, falando da aurora boreal, non? Por aí, pero a ardentía no mar é das cousas máis bonitas que se poden ver. Lembro-me eu a primeira vez que a vin, quedei hipnotizado na proa dun bote, senteime aí na proa, ca roda do bote por medio das pernas, eu quedei así mirando para ela. Eu non sei se foi un viaxe de media hora e tal, de embarcación, hasta chejar ao sitio de pesca, serían as 6 da mañán ou así, estaba, ainda non, era de noite, ainda. E ver como brillaba a auga, como tiña luz, aquelo foi a cousa, bueno, hipnotizado quedei, hipnotizado. De feito, son desas cousas de que os meus fillos o teñen que ver. Así que... Calquer día aparezco chamando por eles na cama ás 3 da mañá, levantarnos, a onde vamos? A praia. Imos ao mar. Que o temos en ardentía, que bonito. Colles a auga, claro, a xente de dentro, mellor, pois moita xente non o veu, pero de verdad que é unha maravilla, como colles a auga e camán, e ver como sale luz da tua mão, non? Ben. Ben. Veña, este medio botamos. Vale, veña. Neste tipo de recheos, tampouco, receita aberta. Que non tedes o pemento verde, tedes amarelo.
Sí que é verdade que o pemento quede moi ben, moi ben, moi ben. Agora, se leve solamente cebola e allo, pois cebolla, cebola e allo e nada máis. Vale, despois vai con... Vai cos mexillóns, que é onde ten a potencia, o sabor. Cando teñamos xa rustridiño e cando gadimos o tomate. O tomate está en cru. Vale, o teño aquí, esperade que vou a por él. Polo tanto, temos que quitar unha pouquiña desa auga, senón faise demasiado acuoso. Pensade a zaragallada como ten que chegar á masa. Non podemos deixar que a masa esparzase, sabes, o líquido, porque senón non nos vai a deixar pechar. Para corrixir esa humidade, sabedes que imos a facer? Meterlle un ovo. Un ovo cocido. É un truco moi interesante, porque non nos vai alterar prácticamente o sabor. E imos a conseguir, pois, xogar co grado de humidade que precisamos para poder pechar a empanadilla e para poder traballar con ela. Ben, os oviños. Vounos deixar xa aquí cocidiños. Estos acabo de coceros agora, ainda están mornos. E despois os relades. Ou o picades ou os relades, eso como veixades vosotros. Con un relador, vai e listo. Ben, teño aquí unhas sardiñas. Sabedes que a miña pasión, non? Polo mar, polo yodo, por ese sabor. Se non a tedes, non llevo tedes. Ahora, se tedes unhas sardiñas por casa, sabedes. Estas algas as teño hidratadas. Xa sabedes como vai o tema. Na parte de atrás dos paquetes, ven como se ten que hidratar, como os tempos de cocción e tal. Non teñen nada, normalmente viñen secas, ou metes un pouquiño de auga. Oye, para min son unha maravilla. Eu levo cociñando xa, sabedes que vedes tache bo, vedes dicir, arrecará, e botas de alga casi a todo, ao do mar. Pois sí, a guisos e demais. A mí encántame, pero tamén digo que é a alternativa, se non a tedes, se non vos convence, non vos gusta. Agora, tamén vos digo, non provede a alga así. A mí encántame así, coller un anaquiño e metela na boca, encántame. Pero sí que recoñezo que é un sabor un pouco forte, para moitos. Agora, o objetivo non é comer a alga así, non? En cru, o objetivo é que aporte ese sabor. É como de dicir, oye, pois a mí a sal, hombre, a sal, así, metida na boca, pois mira, o que é un potenciador. Pois con isto igual, non a provedes así, sino mesturada, por exemplo, nunha empanadilla así metida, e vades ver como cambia o conto. Cambia o conto, Moi ben. Aí o temos, un pouquinho máis, amigo. 5, 6, 7, subimos. Mirade, para retirar os mexillóns, se facemos así e tiramos del, queda aí ese nervio. A min gustame ese nervio, non me gusta desafacerme del, non? Entón, miramos que quitar o pelo. Vedes que xa sale por aí. Para non deixar este nervio aí, primeiro miramos se ten o pelo, este teno, ajarramos o bicho e tiramos do pelo. E para quitalo, facemos así. Moi ben. Me deixades nada, un intre. Coller isto, picalos un pouquiño, estou con vos. Rematar de facer isto, que o único que eu vou botar agora, engadir a salsa de tomate, engadir os mexillóns. Os mexillóns, como son así tan grandes, vounos cortar en anaquiños. Vounos picar tampouco moito. Teño feito de outro xeito, vedes, así, que se note o mexillón. Teño feito de outro xeito, que queda moi ben tamén. É a mesma receita, eso teño feito nunha empanada, pero nunha empanadilla, a mesma receita exactamente o que estamos a facer agora mesmo, pero aparte de mexillón, botarlle un par de latas dun tunito de bonito en aceite de oliva. Con cousas así, de ter o mellor un kilo de mexillón que non chexa para moito e tal, para unha empanada, e dicir, faltame algo. Pois con un quiliño, ou con un par de latas, ou con unha lata así mediana de atún, aceite de oliva, están espectaculares, de verdade. Bueno, deixademe, vale? O que vos decía agora, ora, o único que vou a facer é... Isto teño xa. E xa vedes como é o conto.
Esto xa o temos e agora embarcamos ca salsa de tomate. Deixamos reducir a salsa e no último de todo engadimos o mexillón. O mexillón, como se non o queremos botar con isto totalmente quente, de feito, temos que deixarlo que se poña un pouco morno para poder despois traballar ca masa. Pero pensade que o mexillón xa o temos cocido, xa está listo, xa vale para comer así, tal e como está. Polo tanto, se o metemos aquí e lle damos 3 minutos máis, despois o metemos no forno e lle damos a media hora máis da empanadilla, leva 3 cocións, non? Para un bichiño que precisa segundos de cocción, porque isto, no momento que comeza a ferver, o mexillón abre, contas esta vez e retiras. Polo tanto, sería demasiado, demasiado, non? As 3 cocións. Por eso digo que deixamos temperar un pouquiño, a zaragallada e engadimos o mexillón, vale? E despois corriximos con un ovo. E punto, non hai máis. Veña, vémonos agora. Aquí dándolle, non arranca a moto. Mirade, eso é o que fixen. Vale, tiñamos estas unha grande e unha pequeniña. Ca grande, evidentemente, carga máis. Teño xa morno, o mexillón que mezclei, non fixen outra cousa co que vichedes. Despois metín o ovo, deixei cocer 3 minutos con unha cullerada boca e un cazo do caldo, 3 minutinhos e despois, nada, listo. Sen máis, isto é como toda a vida. Vale, facemos, pechamos así, collemos un garfo e imos presionando así ao redor. E temos a clásica, a empanadilla clásica. Un tamañiño, bueno, un tamaño decente, eso, con 2 en un vaso de leite vas ceao, Vale, e aí temos, unha e dúas. Dúas boas. E despois facemos os petiscos, que poden ser do tamaño que queiramos, mirade. Pode ser así, pequeno, a min así pequeniños tamén, para mí me parece un poquinho pequeno, pero senón así tamén, como que iramos. Este é bueno facer un poquinho así máis grande, así. Así, e esta tamén. Esta tamén, un poquinho así máis grande. Estiramos. Listo. E agora, non pode levar a mesma cantidade. Ten que levar unha pouquinha menos. Sempre temos que deixar unha parte, temos que deixar un bo contorno para pechar a masa, sí? Entón, como facemos iso? Nada, collemos como un triángulo, así, e pechamos. Vedes? E agora, por este lado. Nada máis. E quedan moi ben, quedan moi chulas, moi agradables de comer. Imos presionando así todo ao redor. E listo. Aquí con cuidadiño, vale, para transportalo, deixamos aí. Fora. Esta exactamente igual. Vai un pouquinho máis pequena, veña. Que vai a talladiña. Que pois non dixen, esto todo cebola. Nanai. Nanai. Vale. Collemos así ou facemos o triángulo. Primeiro pechamos por un lado, collemos un con outro. Aí. E despois levantamos esta parte e pechamos así. E listo. Agora pintamos con ovo como se fixésemos calquera empanada ou calquera empanadilla para que quede aí. Agora collemos o ovo, pintamos un pouco queda moitísimo máis doradinha, queda máis apetecible. Bueno, isto podes tirar en unha tixola, tamén con aceite de oliva, ben quentiño, comezar a frixir e aire. Sí, a mellor quedan máis ricas fritidas porque quedan así como máis crocante, a masa, incluso en vez de auga, se lle botades auga con gas, forma unhas burbulliñas na masa, moi característica cando atopamos por aí as tapas de empanadillas e demais, que vemos que están fritidas con esas burbulliñas. Bueno, pois eso, botamos un chisquiño de lévedo, despois botamos un pouquinho de auga con gas ou cervexa, e facemos aí unha masa para frixir, que está divina e que está moi, moi rica. Ben, pintamos así toda ben pintadinha, vedes? E agora que está úmida, co ovo, é o momento de botarlle para que se queden pegadiños as sementes. Eu as uso moito, xa o sabedes, as sementes de sésamo. Agora, as teño usado tamén con pipas.
E tamén están moi boas. Isto agora quedes así pegadiño. E dai un toque moi gracioso, moi chulo. Vai torrar ao mesmo tempo que a empanadilla e queda moi, moi, moi rico. Ese non ten. Bueno, ese como non ten, efectivamente non se queda pejado. Por iso é tan importante o ovo neste caso. Vale. Mira, podedes recortar os bordes estes unha vez que tedes a oblea, non? En riba da mesa, colledes, e se queredes recortades todos estes bordes. Que pasa? Eu non recorto porque quedan crocantes. A min gustame moito. Eu son o que anda detrás dos cus, das empanadas, das esquinas, sabedes? E aparte, encantame a masa da empanada como este feita. Como este así crocantiña, sabedes? Que estala. Bueno, pois ando buscando as esquinas. Sei que non son o único. Que hai unha parte da sociedade que sí, que quere o centro e tal, pero a min se amase boa. Entón, bueno, vos que decía, todas estas cousiñas que aparecen, bueno, pois pues eso, nada, queda moi crocantiño, queda moi rico. Así que, eu non recorto nada, gústame así, que este queda así vasto. Queda moitísimo mellor. Imos pro forno, eña. E daqui a facer a ensalada. Imos alo, eña. Xa o teño quentiño, eu creo que aproximadamente entre 20 minutos e media hora ando conto. Despois vos digo o que hai, vale? Imos para lo. Bueno, unha ensalada. Non vos vou aburrir a facer unha ensalada, eh? Non, non vos vou aburrir. Porque isto o único que temos que facer é facer o aliño que fixemos centos e centos de veces xa. Bueno, centos non, pero moitas sí. E primeiro, antes de nada, aliñar os canónigos. Aquí agora, cando facemos o aliño, aliñamos. Despois hai un truco, despois é cortar isto, o que facemos ca cenoria, e o que fago sempre é relala. Aquí teño o pelador. Ben, este me vale. Como facemos? Facemos así. Se non o picades, pero eu desde logo, normalmente xa na casa, xa é por saúde, máis é por combinar. Cando fago unha ensalada, xa lle boto unha cenoria relada. Aporta esa vitamina imprescindible que precisamos diariamente e vai nos facer moi ben, que é así como queda. E despois, a milgranda, o único que fajo con ela é aparto pola metade e cunha culler damos a volta, así, e tocamos. Imos lle dando así, vedes, e xa temos, van saindo os grans un a un. Bueno, empanadilla no forno, é dicir, o obxectivo de preparar eses mexillóns cocidos, témolo. Vémonos un chisco dun ollo aí na esquiniña da mesa. Ata agora. Con tres cuncas de fariña, unha cunca e media de auga morna, dúas culleradas de aceite de oliva e sal, facemos a masa para as empanadillas. Nunha tixola rustrimos as cebolas, os pementos e o allo. Engadimos o tomate, as algas e os ovos. Incorporamos o caldo de peixe e deixamos cocer ata que colla o espesor desexado. Engadimos os mexillóns troceados e mesturamos. Montamos as empanadillas e enfornámolas a 180 graus durante 30 minutos. Facemos unha ensalada, empratamos e listo para comer. Bueno, pois chegamos ao final da receita. Ben, empanadillas, un clásico. As ceas non me digades que non tiramos delas cantidade de veces, eh? Con que? Co que haxa como empanada e a ver se ven alguén a decirnos de que podemos facer unhas empanadillas. Agora, os mexillóns, estes clásicos, non poden fallar nunca, sempre quedas ben. E ainda encima vedes, é unha masa moi doada de facer, estiramos, facemos nun plis, non tardamos nada, unha ensaladiña. E que queda? Queda pois unha cerveciña, un vasiño de viño, unha cousiña así, e aire, porque tivos un vaso de leite. Vale. Unha aperta, un bicazo e vémonos outro día. Chao. For mine.